Bueno, teño aquí algúns dos modelos de pandeiras que fomos fabricando estes anos, pois ben fora porque os fomos atopando nós. Algúns modelos tamén nos pasou Xermán Muiños, moi amablemente, e fomos replicando pandeiras do Oriente Galego, que penso son uns instrumentos moi interesantes e que compre recuperar e tratar con agarimo. Entón vou vos ensinar algúns dos modelos que fabricamos aquí, dos que normalmente a xente pois máis encomenda. Un dos modelos que máis se vende é o modelo de Cervantes, un modelo dunha pandeira que atopamos e que ten 5 pares de ferreñas, sabes, bueno, pares exactamente non son, porque levan 4 ou 5 discos en cada lugar. É unha pandeira realmente un pouco pequena para o que ides ver despois. Esta sona, pois así. Bueno, este mesmo modelo de Cervantes, pero coas ferreñas de latón, que tamén se fabricaron, é unha pandeira moito máis pesada por ese motivo, e como vedes ten os furados cadrados, que era como normalmente se facían antes. Ten un son moi distinto daquela outra. Xa vedes que é como máis acampanado. Este modelo de pandeira xa quixera saber eu onde o documentei. Pois foi hai moitos anos, saquei unha fotografía cando eu me dedicaba máis ben ao das gaitas que ao das pandeiras, e atopei este modelo de pandeiras por alá, pola zona dos Ancares, pero non me lembro exactamente de onde. Simplemente o fotografiei e o me vin. É unha pandeira que, como vedes, leva, ou non leva, mellor dito, ferreñas neste lado daqui. Son bastante pequenas, para o que adoitan levar as pandeiras, e isto simplemente porque se apoiaba no peito para o toque de volta. Para ese toque. Xa vamos a unhas pandeiras un pouco máis grandes. 3 destes modelos apareceron en Piornedo. Este é o modelo, teño por aquí apuntado, da Casa do Marelo. Xa vedes que ten 9 pares de ferreñas, son unhas ferreñas bastante grandes, e xa é unha pandeira grandecilla. Este modelo tamén apareceu en Piornedo. Mirade que tamaño ten. A min, desde logo, é unha das pandeiras que máis me gusta. Sigue tendo estas ferreñas grandes e plisadas, que polo visto a veces se facían esmagando moldes de magdalenas. Temos aquí outro modelo máis. Este é da Casa do Marelo, perdón, da Casa do Sesto de Piornedo. E vedes que é unha pandeira que ten un marco super ancho, un arillo de reforzo, e ten unhas ferreñas moi parecidas ás que acabades de ver, aunque cun pouquiño menos de diámetro, porque neses detalles, como está o segredo do son, pois procuramos facer os plisados das ferreñas, os diámetros, mantelos o máis fieles posibles ao original. Xa vedes que como ten a caixa de resonancia tan ancha, sona moito máis grave. Inda que ten un diámetro parecido á outra, sona moito máis grave. Por fin, a pandeira casi máis grande que atopamos é esta de Vilarello de Donís, que, como podedes ver, leva 5 pares dobles, ou 10 pares, como lle queirades decir. É unha pandeira moi grande, cun marco super ancho, e que ten este son.